Toca agardar, polo tanto, como toca agardar tamén polo polígono do Moble. Entre outras cousas, o polígono sectorial do Moble de Lagartóns estará pendente aínda de outro informe, concretamente de un que se prepara na Xunta de Galicia, aproximadamente estará para o mes de setembro, sobre a situación de solo industrial. Pois ben, o alcalde tamén reflectía o que preguntara e o que lle contestaran sobre a situación do polígono na Estrada. O que está a Consellería facéndose un replanteamiento de todo o solo industrial de Galicia e que unha vez que isto este feito pois se retomará os proxectos de solos industriales, de áreas industriales. Bueno, evidentemente o que lle dixen é que a mí o que me interesaba era da Estrada, é dicir, como iba a quedar solo este da Estrada no novo planteamiento de solos industriales de Galicia. O que me dice o conselleiro é que a intención é que este solo industrial continúe adiante e que se retomará unha vez que se replanteen eso, como decía, os solos industriales de Galicia. Eu planteei a necesidade que o proxecto para a Estrada, nós o que queremos é que o proxecto se plantexe tal e como estaba planteado. E parece ser que esa tamén é a intención da Consellería, é dicir, que o proxecto sea o proxecto que xa ten andado un camiño, é dicir, ten andado xa un proceso administrativo importante, independentemente de que despois o desarrollo se faga globalmente de toda a superficie ou se faga en diferentes fases. Bueno, parece ser que a idea pois é que o proxecto se contemple na súa totalidade. Iso desde logo é o máximo interés do Concello e parece ser que tamén da Consellería. A partir de aí, pois, como se desarrolle, como se leve a cabo o desarrollo de suelo industrial, pois pode ser unha cousa que non nos preocupe tanto. O que si é certo é que entendemos que debería de resolverse o problema das empresas que xa están instaladas antes que nada. Pero nos consideramos fundamental, e en isto temos que estar cando no seu día se trate deste tema, nos o que nos parece fundamental é que o polígono se contemple tal e como estaba pensado e tal e como se había planteado no proxecto este. Si problemas de demanda non aconsellan fazer un desarrollo global de toda a superficie, pois habrá que ver en que como se desarrolla o suelo a partir de aí, pero nós o que sí pretendemos e o que nos consideramos que é fundamental, e así o dixemos, é que o proxecto se teña en conta tal e como foi pensado en un principio. Ben, en principio temos que esperar, por lo tanto, a que a Xunta de Galicia resolva esta cuestión de como van a quedar os solos industriales de toda a comunidade autónoma, e me dice que probablemente en setiembre a Consellería teña listo xa esta nova planteamiento de solos industriales, e aí veremos como aparece a Estrada. En principio, o conselleiro dixo que a Consellería seguía con este proxecto nesa ubicación. Tamén me preguntou se nos planteábamos, estábamos de acordo con esta ubicación, porque evidentemente eu manifestei o que xa teño manifestado. A estas alturas non parece razonable pensar en outra ubicación. Creo que eso nos traería moitos máis problemas que continuar adiante con esa tramitación. Tamén o conselleiro plantea que as cuestións medioambientales que hai habrá que buscarlle solución, e tamén esa é a intención da Consellería, buscarlle solución aos problemas que poida haber medioambientales e tirar para adiante co polígono nesta ubicación.